Audiovisual Galego, organizado por AGAG, coa colaboración de FAGA e da Mesa do Audiovisual Galego. Para as que nos estades vendo en directo ou máis tarde en diferido, son Ángela Andrada e acompáñanme hoxe seis invitadas que abarcan perfis moi diversos dentro do mundo audiovisual. Elas son Arantxa Vilar, actriz e asistente de dirección con formación en diversas disciplinas escénicas, forma parte do proxecto As Fillas Bravas dende 2014 e colaborou en múltiples espectáculos de Chévere, tanto como intérprete como asistente de dirección. Ademais, participa nos obradoiros de formación da compañía. Alba Gallego, licenciada en Comunicación Audiovisual pola USC e máster en Producción e Xestión Audiovisual pola UDC. Traballa dende 2013 como script e produtora audiovisual. Actualmente forma parte de Kraken Media nos postos de producción executiva e dirección de producción. Lidia Fraga, proletaria do guión, sobrevive no audiovisual dende 1999. Nas súas verbas, escribín moitas cousas, sobre todo series, algunhas fracasos estrondosos que me fixeron mellor profesional e mellor persoa. Dos éxitos non aprendín nada. Aspiro a deixar de ser sempre a única muller nun equipo de homes. <laughs> Disto falaremos despois. Silvia Fuentes conta tamén con formación en comunicación audiovisual e un máster en producción executiva. Actualmente produce proxectos dende a súa produtora Sétima xunto a Anxos Fazáns, destacando Cando toco un animal, Patarinos e As liñas discontinuas. Ademais, exerce como directora e xefa de produción en diversas producións alleas como O Corno, Matria, Que hicimos mal ou Nación. Mar Varela, licenciada en Xestión e Produción Audiovisual e en Dereito. Traballa dende fai máis de 15 anos como gerente e secretaria do Clúster Audiovisual Galego na representación e defensa dos intereses das empresas de produción audiovisual galegas. E, finalmente, Ana Domínguez, fundadora, codirectora e coordinadora xeral do S8 Mostra de Cinema Periférico. Formada en Artes Plásticas na Escola Mestre Mateo a Masana e a Universidade de Göttingen. Participa como directora artística e rexedora de atrezo en diversos proxectos cinematográficos e de televisión. Denomínase a sí mesma como creadora visual, realiza pezas curtas e videoinstalacións. Participa do Laboratorio de Creación Fílmica AA++, dedicado á filme performance, Os fillos da Vide é a súa primeira longametraxe. Pois, benvidas a todas, compañeiras, e moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Gustaríame recoller o mencionado por Lidia, de ser a única muller nunha sala de guión e completalo cuns datos do último informe de CIMA sobre a representación da muller na industria. E a situación segue sendo pouco igualitaria. Temos un 29% de directoras fronte ao 71% de directores, un 35% de mulleres guionistas fronte a un 65% de homes. No eido da produción falamos dun 31% de mulleres fronte a un 69%. No tocante á interpretación, as porcentaxes melloran un pouco, pero aínda existe un maior liderazgo masculino. Cando falamos de traballos guionizados e dirixidos por mulleres, o protagonismo exclusivo das mulleres é tamén maior. Aproveitando que está hoxe con nós a directora dun festival, gustaríame mencionar tamén o panel dunha charla moi recente de xaneiro deste ano sobre os 5 festivais máis importantes de España, na que os 5 directores eran tamén homes. Entón, quizáis podemos falar de que existe unha maior concienciación, pero semella que aínda queda camiño por facer. Non sei como vedes vos, dende a vosa propia experiencia, como mudou a situación ou se mudou a situación ao longo da vosa traxectoria. Quen empeza? Hai moito que falar, quen queira. Quen quere empezar? Pois empezo eu. Eu, evidentemente, pois levo 25 anos no audiovisual, a situación mellorou un pouco, tampouco moito, pero o que sí que me gustaría incidir é que o dato en sí mesmo dese 35% de mulleres guionistas do informe de CIMA, que creo que máis o informe de CIMA está máis enfocado a cine, son 35 en cine, 37 máis ou menos, segundo o informe do audiovisual europeo, en televisión. Pero máis aló do dato frío, que está ben que haxa máis mulleres porque subiu un 5% nos últimos anos, está ben que subira, pero hai unha cousa que hai que ver, que é. cal é o porcentaxe de mulleres que están en posicións de poder dentro de esas, polo menos no meu caso, dentro das series. E aí a porcentaxe baixa moitísimo. Cales son os proxectos liderados por mulleres? Aí vámonos dese 35%, baixamos o 10%. Só o 10%, e falo das series, só o 10% das series a nivel europeo están dirixidas, os equipos de guión están dirixidos por mulleres. O sea que, e iso importa e moito sobre a temática, sobre o tratamento das personaxes. Quero dicir, está ben, por suposto, é positivo que aumente o número de mulleres a grosso modo na miña profesión en concreto, pero hai que ver e hai que analizar exactamente onde estamos, porque se estamos en posicións onde non a nosa voz escóitase, pero tampouco, pero sigue sendo unha minoría, o cambio real aínda vai tardar en chegar. Alguén lle gustaría engadir algo máis respecto? A min gustaríame máis que engadir preguntarlle a Ana como representante de festivais no grupo que estamos aquí, porque sí que para min é algo que non controlo moito todo este tema de homes dirixindo festivais, e sí que me gustaría saber pois a visión que pode ter Ana neste momento de esto en concreto, de festivais e das direccións de festivais, como está, un pouco que nos fagas así un contexto. Sí, bueno, nós como S8, o sea, somos pertencemos a Proseta, que é a coordinadora de festivais de Galicia, que dentro de Proseta estamos como 19 festivais. Aínda hai máis mostras por aí, non? Pero dentro de Proseta somos 19, que somos os máis, pois, dende Playdoc, Curto, Mice, que está sendo ahora. Deses 19, teño que decir que somos tres mulleres directoras, en principio, solo tres. O sea, está Ana, Ana Estévez, na Mice, está Sonia Méndez, bueno, estou eu compartindo a dirección con Ángel. E dentro o sea, Proseta tamén formamos parte de Pantalla, que o sea, a Federación de Coordinadoras de Festivais de toda do Estado, o sea, de toda España. E aí dentro estamos como 173. E hai moitísimos máis tamén, pero bueno, de momento estamos 173. E non teño o dato, pero sí que a maioría son homes. Teño que decir que a maioría son homes os directores. E os festivais máis grandes, digamos, dende San Sebastián a Seminci, Málaga, bueno, pues son todo directores, pero os equipos maioritariamente son mulleres. No caso do S8, a maioría do equipo somos mulleres. Claro. Sí. Un pouco que comentaba Lidia, non? De, aínda que pode falsar os datos ou confundir un pouco, non? Sí, hai presenza feminina, pero os postos de mando están ocupados na súa meirande parte por homes. Sí, pero esa charla que era os de, todo homes. Sí, pero dentro dos departamentos, por exemplo, o departamento de programación, o departamento de técnica maioritariamente sempre son homes, pero os demás departamentos, comunicación, programación, o lideran mulleres tamén, o sea, que estamos aí como liderando moitos postos, pero acima sempre como está como máis complicado. Pero bueno, sí teño que decir que eu tamén levo máis de 20 anos traballando no audiovisual, bueno, na creatividade, pero metida no audiovisual. Entrei como no departamento de arte en diferentes series, tamén en, bueno, en películas, en spot publicitarios. O mundo da industria botoume fora, botoume fora, pero non polo tema de traballar sempre como moi a cañón e non mimar o que é a creatividade, os proxectos, e penso que da man femenina, o sea, nós como que cuidamos máis eso, o sea, o que a emoción, o sea, que os proxectos teñan ese sello, non? De que tanto pensar en hacer industria e que todo sea por sacar produtos como moi iguales do que se está facendo pois, en outras. En outros países, non? Estamos falando mellor de Hollywood, que, digamos, como que parece que temos que estar facendo, copiando modelos, e non estamos mirando o que temos que contar aquí, non? Dentro dos territorios. E penso que as mulleres estamos máis enfocadas por aí, porque o outro xa se está contando, e facer copias creo que a nós non nos vai tanto, non? Casi todo o panorama que podemos ver, sobre todo cando empezas a facer zapping na televisión, son todo produtos de violencia. E nós non traballamos por aí, penso que non estamos cómodas. A mirada femenina, pois sí que penso que dende todos estos anos que levo traballando no audiovisual, en na creatividade, pois que estamos empezando a resurdir, o sea que estamos aí, no? Teño que decir que traballo moito máis cómoda con mulleres, non sei como pode soar isto, pero sí que parece que somos máis participativas e que estamos como máis o ego como que cando traballamos con hombres, veise cando hai un grupo así de homes liderando algún proxecto tal, é complicado lidiar eso, pero as mulleres como que o temos como que non é tan importante, non? O tema de estar diante de todo e ser como os protagonistas. Non sei se ven por educación ou porque tamén temos ese, non sei como comentarlo, tamén temos ese tema de protección, de protección de comunidade, non? Sempre as mulleres sempre estivemos aí, non? Como a comunidade, como que as mulleres, o matriarcado, levaban sempre a familia, os cuidados, pois parece que traballando levamos esa parte moi moi presente. Non sei se opinades tamén un pouco por aí. Eu creo que acabas de abrir un melón moi interesante, Ana, porque independentemente do tipo de historias que queiramos contar, que, bueno, pois eso xa está ligado, non, nas pulsións ou nos intereses de cada unha, pero sí que é certo, e visto ben ligado tamén, porque hai un investimento moito menor nos proxectos ou nos traballos liderados por mulleres, que precisamente os traballos feitos por mulleres ten como esta cuña, non, de intimista, de indie, e parece que constitúen un xénero per se, non? E como que se nos aparta un pouco de produtos máis comerciais ou orientados, pois non sei, ao terror ou á ciencia ficción, o xénero, non? E penso que isto debería ser unha opción, non unha obligación, non sei como vedes vos, non? Pero sí que sinto que como que estamos moi relacionadas cun tipo de contidos. Bueno, pero claro, que é comercial? Se o público non coñece outro tipo de produtos dentro do que se vende, pois entón non sabemos se pode ser comercial. Entón a labor dos festivais justamente esa, demostrar ese cine que non ten salas, ou sea, ou que ten moi poucas salas. Entón, cando fas público, o público está ávido de ver outras cousas, o sea, está farto de estar continuamente cas mismas historias. Entón, a veces cando son películas moi especiales, pois es que triunfan, non? Cando estás contando algo moi específico, porque a xente se identifica, porque hai determinado cine, o cine comercial, mainstream, para mí é ocio, non é arte. E esta sociedade, especialmente aquí en Galicia, en España, bueno, na península, maltrátase moitísimo o que é a cultura, o que é a creatividade. Parece, o sea, todo se invirte para ocio, o deporte xa non digamos, non? Pero que grandes eventos, concertos, bueno, dentro da música están saindo produtos moi arquetípicos, o sea, que non ten. Entón parece que o ocio é importante. O público non coñece, o público maioritario non coñece que hai outro tipo de consumir, o sea, consumir cultura de verdad, algo máis espiritual, máis emocional, máis que se identifica co que ti tes o día a día. E claro, que as mulleres teñamos esa capacidade de contar máis o noso, o que sucede ao noso rededor, de contar historias máis, digamos, auténticas, non sei como mencionalo, temos que ter plataformas para poder mostrar eso, que o público o coñeza. Entón, seguramente que sería, pois, comercial, o sea, comercial que ten moito máis público. Pois ao mellor podemos conseguir eso. Pois os festivales, a labor dos festivales é moi importante, de que facen, no noso caso, no caso do S8, levamos 16 anos xa. Este ano cumplimos 16 anos, e toda a traxectoria destes anos hemos conseguido facer un público moi específico de cine que era moi complicado de mostrar, cine experimental, o sea, non é cine narrativo, é cine creativo, cine de autor, o sea, é unha experiencia ver este tipo de cine. Hemos conseguido facer un público non só da cidade, porque é moi variado, ven xente maior, xente moi nova, sino un público que ven especificamente de fora de España a ver este cine. Entón, bueno, es que hai avidez deste tipo de cosas. O que pasa é que temos que, ao mellor non temos que ser tan especiais, no, es que isto é moi comercial, temos enchemos as salas, non? Penso que é como unha labor de e tamén levar a cultura aos pobos, o sea, os festivais que están no rural, facer mostras, non sei, penso que a labor é pouco a pouco, tampouco é un pouco de decir, non temos que explotar e ser super increíbles e que enchemos as salas. Non é necesario, penso o sea, se hai un público. Pero vos como creadoras ou produtoras, sentides que é máis difícil levantar un proxecto cando está liderado por mulleres ou cando o foco da historia é unha muller ou cando trata temas máis femininos? Como vedes vos? Eu falo desde a marxe oposta a Ana, porque falo desde industria, desde televisión, desde series, que é o que coñezo. E desde o guión, claro. Desde logo, bueno, as series xa de por sí son produtos, para empezar, e son caros. Xa de entrada son moi caros. E están a meirande parte das empresas que pois hai grupos de inversión que lles importa moi pouco o arte senón o resultado económico final. Dito esto, eu creo que ademais o que hai é un medo completo ao risco, por suposto, moita cautela, por eso se copian produtos que foron éxitos, hai medo a arriscarse, medo á novidade, e no caso das series o máis importante é a confianza tanto en homes como en mulleres, que ese creador sexa capaz de xerar confianza nesa plataforma ou nesa cadea para que lle dean esa cantidade inxente de pasta para facer algo, non? Entón sí que eu creo que hai pois o nivel que o nivel de confianza que hai nas mulleres é un pouquiño inferior, que tamén dependerá do caso, non? Eu, do que falabas antes, efectivamente hai pois uns sesgos e hai tradicionalmente hai uns xéneros que as mulleres sempre se nos parecía que estaban vedados. Eu curiosamente escribín todo, sempre escribo xénero, escribín comedia, escribo thriller, escribín terror, xustamente todos esos xéneros nos que supostamente hai, bueno, supostamente non, confirmo, hai menos mulleres, non é unha suposición. E despois, claro, proxectos non está os datos, se imos aos datos, non hai ningún dato que refrende a falta de confianza nas mulleres. en que as nosas historias interesan menos. Eso non é verdade. As mulleres, as historias de mulleres, tanto a nivel de crítica como a nivel de público, son valoradas, eso está claro, están aí os datos, de verdade. Entón, que é o que pasa? <laughs> Pois que, volvo a insistir, que detrás do teito de cristal, que para algunhas é de aceiro reforzado, detrás do teito de cristal hai señores que non por, ao mellor non necesariamente por ser machistas, senón porque teñen outros intereses, pois non lles interesan as historias das mulleres. E punto, porque teñen, pois cada un ten o seu sesgo, non? Entón, mentres esa situación non cambie, mentres de verdade a xente que está tralo telón de aceiro non vaia cambiando pouco a pouco, a situación vai ser moi difícil de reverter. Por outra parte, tamén teñen que haber, insisto, as cousas non pasan por xeración espontánea, os dereitos hai que, moitas veces hai que loitalos e hai que pedilos, e noutros países hai políticas públicas que fomentan que as mulleres entren dentro de proxectos máis ambiciosos ou con máis orzamento. Estou pensando, por exemplo, hai uns anos, pois o Instituto Sueco do Cine que sacou unha convocatoria para mulleres guionistas enfocada a películas de alto orzamento. É dicir, ten que haber unha reversión nesa falta de confianza baseada en prexuizos que non son unha realidade e que empecen a confiar en nós para liderar proxectos. Despois está, que creo que é outro tema e xa o falaremos máis adiante, despois está esta perspectiva da forma de liderar que temos as mulleres e a forma de liderar que teñen os homes, que eso tamén é un melón importante, non? Porque se considera de que considérase que se ti non tes unha forma determinada de liderar un equipo, entón non es un líder bo. E eso eu non estou para nada de acordo, non? Pero bueno. Forma masculina, non? O sea, claro, al estilo. Claro, e O sea, que tamén sempre se pon o exemplo de Merkel, por exemplo, ¿no? O sea, la mujer que llegó, sí, bueno, con estilo de hombre, imitando a los tíos, ¿no? O sea, Claro. Claro, e que tamén é un prexuizo negativo para eles, porque ao mellor, pois haberá, digo eu, haberá homes que non teñen ese estilo No. de dirixir equipos e que parece que tamén teñen que ser uns tiranos. Eu, a verdade, despois de tantos anos no audiovisual, eu sempre digo que teño un máster cum laude en narcisistas, en señores narcisistas. Claro, ostras, en esta forma tóxica de liderar equipos, que casi feudal, ¿no? Dun señor feudal que goberna sobre os seus súbditos, paréceme que pouco a pouco se ten que ir deixando atrás, non? Entón parece que si chegas e es amable, empática, <laughs> si queres escoitar a xente, de repente eso No, sí. considérante que es débil, non? Ou que non sirve para esto, e que a única forma de mostrar a túa valía é co coitelo na boca e pegándote con todo o mundo, non? Entón, teñen que cambiar algunhas dinámicas que están como moi establecidas, é normal, moito tempo e tal, pero bueno, que teñen que ir cambiando xa, xa vai sendo hora de que cambien. Sí, bueno, fai tempo que xa non traballo no rodaxe, pero sí que, como comentei, que botoume fora toda esta experiencia, porque precisamente ese traballo piramidal, ese narcisismo, ¿no?, de que hai que alabar al dios que está <laughs> dirigindo o al productor. Eso a mí me molestaba muchísimo y pienso que, bueno, dentro de que eso, da outra faceta que estamos agora creando, facendo o festival, eso non é así. O sea, é todo como máis lineal, estamos todos facendo, sacando adiante un proxecto, e nós dende o S8, desde a directiva, pelexamos por eso, non? De que todo o mundo ten voz, todo o mundo, o sea, ten valía, e, bueno, xa falaremos logo máis adelante polo tema da xente xoven, pero creo que, polo menos dentro do mundo de festivais que os que coñezo, se está cambiando. Non falo dos festivais grandes que falábamos antes, todos estos señoros aí arriba, non? Pero, bueno, confío en que as cousas cambian, que están cambiando, e logo nos proxectos audiovisuais, pois cada vez, bueno, cando hai mulleres directoras, penso que confío, penso que é diferente un rodaxe, no? Porque eu teño estando en rodaxes que era como un gran hermano, terrible. Entón, ás veces non fai falla tampouco tanto equipo, o sea, 50 persoas, bueno, non sei, a veces se dimensiona demasiado os orzamentos, non sei, penso que eso tamén é de mirar, porque mellor unha película que ten moito que contar non precisa tampouco esos orzamentos tan elevados. Eso implica ter equipo que non está realmente facendo a produtividade real que ten que ter un proxecto, non? Bueno, eu aí non estou, como directora de producción dimensionando películas, non o equipo pon o por media xeral, digo, nas películas nas que traballei, o equipo pon o lombo, o equipo fai falta e nunca é suficiente. Ese é o que sinto, eh. Aí teño que dicilo, no cinema independente galego, de feito, é o que vou facendo, eh. Pero o equipo, o sea, os cartos nunca chegan porque o equipo nunca é suficiente e o equipo habitualmente déixase o lombo, eh. Eso non quere decir que dentro dese equipo haxa dinámicas absolutamente heredadas e contaminadas polas dinámicas directamente machistas, pero bueno, creo que sí que sí que eso pasa. E unha nota quería dar con respecto ao tema dos tamaños das películas e a esa cousa de as mulleres non dirixindo, no, eu pensando na dirección de películas, digamos, de orzamentos de industria, vamos a chamarlle, non? Para min dúas cousas. Unha é, creo que solo vai pasar, o camiño hacia diante solo pasará polas políticas de protección pública, isto é, reservas de crédito e puntuacións que favorezan a. Isto é unha loita histórica de CIMA e, de feito, unha conquista histórica de CIMA tanto nos territorios como en Galicia, como en Madrid, como no territorio España, digamos, e realmente esas reservas de crédito nas axudas xerais, eu creo que aínda que poidan xerar nas resolucións concretas, de feito hai queixas, non? Porque por historias, realmente creo que a longo prazo é a única ferramenta pública que pode facer que as mulleres realmente cheguen a facer películas de orzamentos de industria, me refiero, de maneira máis, o sea, que os números aumenten. E temos un exemplo que quería nombrar en directo. Olga Osorio ten unha película que se chama El secreto del orfebre en salas. É unha directora galega cunha película, eu non me sei o orzamento, perdona Olga, allá onde estés, non sei cal é o orzamento desa película, pero entendo, sí que, o sea, as características da película podes ver que é un orzamento de industria, e está en salas e creo recordar que deste último fin de semana é a quinta en salas, vale? Entonces, bueno, eso existe ata agora, eu creo que, bueno, non podo pensar en outra directora galega, o sea, non o sei, non sei cal, o sea, que fixera como, o sea, que tuvera como ese recorrido de facer unha película a súa ópera prima fai un par de anos, eu creo, e de repente que tuvera esta oportunidade. Bueno, eu creo que non sei o caso en concreto de Olga, pero en xeral esta dinámica ten que ver coa protección dos cartos públicos e as reservas de crédito. Para min é un pouco o rollo. E entendo que eu veño aquí como produtora, igual hai produtoras e produtores que non están de acordo, porque digamos que o tema das reservas de crédito é un tema, non? É un tema tal, pero bueno, eso é como a miña aportación a este punto. Bueno, e No, tamén e que perdona, Ana, simplemente para completar o de Silvia, eu creo que é completamente necesario para eso, para que exista esa posibilidade que claramente hai anos non existía e agora grazas a estas reservas, gracias aos puntos e etcétera, directoras que antes non se animarían, <clears throat> igual que directoras de departamentos, non só directoras da película, no? Directoras de arte, montadoras, etcétera, teñen ese oco grazas a estas axudas, pero hai que buscar a fórmula para que non só se, porque ás veces é esas reservas de crédito ou eses puntos e formas unha película dun orzamento baixo ou medio baixo. O que hai que intentar ver a fórmula, que non sei aquí, nin teño nin idea de como se podería facer, para que eses puntos e eses orzamentos non teñan que acabar sempre pois eso, nunha peli máis pequena. E non sei, non teño a resposta, vamos. Bueno, tamén é importante que nas comisións de valoración de proxectos de todo tipo estén mulleres. Haxa mulleres. Sí, o sea, sí. Porque a maioría das comisións moitas veces maioritariamente son homes. Eu quería recuperar o tema da confianza, non?, que mencionaba antes Lidia, e enlazalo co que falaba ela do fracaso, non?, na súa presentación. E non sei se vos sentides esta presión inxusta e absurda realmente, non?, de ás veces os traballos liderados por mulleres, ben sexa unha produción, unha showrunner, creadora, unha actriz que protagoniza un traballo X, se sucede, se acontece un fracaso que forma parte da vida, o sea, hai que naturalizalo, pero semella que as mulleres representamos ese colectivo. Se unha muller fracasa, representa que todas as mulleres non son capaces, non unha responsabilidade que sinto que os homes non teñen que asumir. Non sei E xa non só que representen a todas as mulleres nese fracaso, senón que os homes se lles permite fracasar, isto xa se comentou moitas veces. Exacto. E teñen unha peli terrible e non pasa nada e as mulleres parece que no, que teñen que sacar a peli sempre increíble a primeira e si non a súa carreira vai ir a pique. Sí, eu como sempre, ou case sempre, nunha porcentaxe moi elevada, son a única muller na sala de guión. Ás veces teño protestado por esto, non? Porque ás veces, pero moitas veces esa presión vén de fora de, ah, pois es a única muller e tes que de tal. E digo, bueno, pois, claro, son unha voz <laughs> entre seis personas, sabes? Ou entre catro personas e xa o meu traballo é bastante difícil, complicado, duro, para ademais xa levo moitas cousas na mochila para aínda por riba meterme máis cousas na mochila, máis peso. E eu teño preguntado nunha sala de <laughs> guión aos homes, mira, ti sínteste representante de todo o teu xénero, de todos os homes de todos os homes galegos. No, no, pois é que ás veces é inxusto, e temos que quitarnos de enriba ese peso. Tamén gustaríame dicir, claro, eu eso, levo moitísimos anos traballando, fixen, non sei, deixei de contar na serie número 20, levo máis de 20 series, levo escritos moitísimos capítulos, pero nunca fun showrunner. Nunca liderei <laughs> o equipo dunha serie. Fun como moito coordinadora, editora, sí, pero sempre había un señor que era o que tomaba as decisións. Así que, sí, fracasos moitos porque <laughs> en televisión é o normal, nas series o normal é que esa serie non funcione, o raro é o éxito, e ademais é tan raro que moitas veces non sabes por que se dá, <laughs> non sabes o motivo polo que unha cousa funciona e outra non. Pero por eso que digo que eses fracasos, bueno, están diluídos <laughs> en que, bueno, eu non tomaba as decisións finais e moitas veces dígome a mí mesma, ves, se fixeran o que eu dicía, <laughs> pero é unha cousa para intentar seguir adiante, que igual facía, igual tomo eu as decisións e pégome unha hostia, como é normal, xa digo, no sector. Pero para min resúltame <laughs> curioso porque pois xente coa mesma experiencia ca min, pero homes, desde logo xa lideraron moitas series e foron showrunners e de todo. E eu, ao principio, buscaba, poñíame a min mesma excusas, non? Porque dicía, eu durante moitos anos, que eso é outro tema, pero bueno, perdón por sacar <laughs> outro tema, eu durante moitos anos estiven compatibilizando o meu traballo co cuidado os meus pais, que eran maiores dependentes, e entón eu dicía, claro, dicíame a min mesma, claro, non me van dar unha serie porque non teño o tempo. para dedicarme en exclusiva a esto, non? Pero pasado xa eso, vexo que tampouco chego a ter, sabes, que sempre Non dá chegado o teu momento. Claro, non dá chegado o meu momento, xa son vella ademais, xa é o momento de que cheguen as novas e eu aínda non cheguei, sabes? Que ollo, que en xeral síntome valorada polos compañeiros guionistas, pero é certo que levo toda a vida aí e non e realmente nunca tiven esa oportunidade de contar a historia, as historias que eu quero contar. Que non sei, seguro igual falades con outras guionistas e si tiveron esa oportunidade, eu desde logo non. Eu penso que Vou sí, por suposto. Sí. Bueno, eu non teño moita experiencia en audiovisual, teño máis experiencia en escénicas, pero bueno, como presidenta aparte da Asociación de Actores e Actrices, bueno, con 20 anos de oficio tamén, pois, por suposto, sei das eivas ou das queixas ou da situación das mulleres no sector, non? Eu creo que igual o fío que dicía do que dicía Lidia, igual ten que ver tamén iso, non, dos postos de poder outra vez, non? Ou como despois se materializan, porque para min a veces bueno, nós sí que temos datos, non? Os estudos da ISGE ou o estudio sociolaboral que fixo o Consello da Cultura Galega hai 4 anos, de que, bueno, de que as actrices, as intérpretes, teñen menos traballo, cobran menos, teñen menos papeles protagonistas, e xa sin meternos na calidade ou de que falan eses roles protagonistas ou, no? Que sí que pensamos que houbo un cambio de presenza, non? Hai máis presenza de mulleres nos papeles, no audiovisual, pero que tipo de roles teñen, non? Que representan, non? Porque moitas das veces o cambio é en que son homes, o sea, non deixan de ser, o sea, son protagonistas, pero co rol que tería un home, non? E quizáis agora, escoitándote falar, Lidia, pensaba que quizáis todo iso vén de arriba para abaixo, non? Do mesmo, de si os postos de dirección máis altos, non? De produción executiva, imaxino, ou de quen arranca realmente un proxecto, non? E de quen se acompaña, permitiría unha que ti foses a que liderases un equipo de guionistas e probablemente que liderases tamén o tono e que historia se conta, non? E esa é, para min é a dificultade, non? O reto que queda por conseguir, non? Sí, eu vos, si me permitides un segundo, pois quería aportar un dato de mi otra vida, mi outra profesión. O sector legal está totalmente feminizado. De feito, a porcentaxe de incorporación feminina é do 54%. Sin embargo, en postos de responsabilidade o dato é que só o 31% están en postos de alta dirección. Entón, bueno, é por apuntalar o que di Arantxa, Mar, o que dixo... Pero, Mar, isto pasa exactamente na interpretación. A maior parte das mulleres que salen da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza son mulleres, non? Hai non me acordo do porcentaxe, pero é máis elevado. O número de afiliadas que nós temos é maior de mulleres que de homes. Entón, e ao final non se está traducindo, no noso caso, nos post, o sea, sí. En maior traballo ou maior presenza, non? Sempre os homes, o sea, aí temos datos numéricos, non? De porcentaxes e de porcentaxes de diferenza en no que cobramos, non? Nos salarios incluso, non? Sí, sí. E non sei se ten que ver, e ten que ver tamén moito coa confianza, eu creo tamén, tanto propia, que podemos falar, bueno, do síndrome da impostora que podemos ter ou non, como a confianza que eu vexo que hai noutro tipo de postos. E sí que me alegra que, pois, Alba, Silvia, eu coñezo estamos coñecendo por fin mulleres que se están, están desenvolvendo ou traballando tamén na técnica, non? Noutro tipo de postos que antes eran, parece que exclusivamente masculinos, aínda que sigan sendo, non? Na gran maioría, pero bueno, creo que queda aí un cambio grande e estou de acordo con Sí, Silvia. bueno, o que se apuntaba por aí, é que eso van a cambiar as políticas públicas. É dicir, Sí. eu non teño ningunha esperanza de que eso vaia a ser un cambio voluntario dos homes, o sea, é que eso significa perder cotas de poder, é dicir, é que esta cuestión é tan fácil como que si eles están no máis do 50% dos postos non estamos nós, entonces claro, non interesa a igualdade porque realmente perder esa posición de poder. Non creo que eso vaya a suceder eso, espontaneamente, o sea, eso vai a ser, pois, políticas que obriguen a ter representación en consellos de administración, en pois determinada porcentaxe en persoal de alta dirección. Bueno, a mí me encanta esta figura de la directora adjunta, ¿no? Que viene siendo pois a que fai o curro e despois o tío que está en primeira línea. Non si creo que no, creo que nos retraemos un pouco de estar aí expostas. Bueno, a min polo menos me pasa, o sea, casi voluntariamente paso sempre a un segundo plano, é dicir, non creo que hai moita muller que non, bueno, pois non sei, prefire, é dicir, non sei exactamente por que razón, pero non dar a batalla, non? Aí outro día estaba vendo unha entrevista dunha científica que creo que é unha eminencia, non sei exactamente que área, que contaba o que lle costaba tratar cos medios de comunicación, explicar o que facía e tal, non? O sea, prefería desenrolar o seu traballo e non ter esa exposición pública ou, bueno, pois ser ese referente o que decía antes Lidia, non? De, bueno, ya, aparte de todo o que teño na miña vida, teño que ser el referente de las guionistas. Bueno. Recollendo o que dis, Mar, creo que é interesante pois eso, mencionar que ás veces cústanos ocupar o noso sitio, pero creo que tamén é por este doble rasero, non? Que falábamos antes, pois, do liderazgo, que como se percibe o liderazgo dun home, como se percibe o liderazgo dunha muller. Exíxenos moita excelencia, pero ao mesmo tempo non fagas moito ruido, non alces demasiado a voz, non seas demasiado obstinado opinando. É difícil, mencionaba tamén Arantxa o do síndrome da impostora, non? Que estemos cuestionándonos sempre se merecemos estar onde estamos. E ao final hai algo que nos dificulta moito ocupar o noso lugar. Non sei que opinades vos disto. Sí, bueno, non sei, a ver, penso tamén que é por personalidade, pero sí que maioritariamente eu vexo que as mulleres, eu falo en mi caso, no meu caso, a mí cóstame moitísimo tamén estar ao público, o sea, falar en público, estar en público, comento moitas veces que esa parte que te tes que exixir, bueno, tamén tenemos que individualmente donde están as túas capacidades, porque, claro, a mí non me gusta conducir, pois non vou conducir un camión, por exemplo, non? Pois a mí, eso, enfrentarme, exponerme públicamente, para mí é complicado. O fago, pero para mí é moi complicado. Entón penso que, claro, como son muller teño que estar aí, tal, pois depende, non? Ás veces cando me apetece, pois sí que estou, pero non me vou a exixir de estar porque sí. Penso que cada una o ten que valorar. E sí que cando temos aí mulleres moi arrechas, non? Aí moi pa diante, parece que molesta, non? Parece que molesta moitísimo. É certo eso. E cando temos homes, ai, que gracioso, non? Bueno, falando así, non quero dar nomes, pero bueno, é moi claro ás veces, non? Ah, mira que graciosa, ah, que pois, e cando hai unha muller, pois mira la que lista, ou eu que sei. Sí que hai moitísima pedagogía que facer aí. Sí. Creo que ías dicir algo, Alba, pode ser ou Bueno, eu iba a falar, iba a comentar sobre o síndrome da impostora que acabas de comentar ti e que ten que ver un pouco tamén con todo isto. Bueno, a min, pois como as que estades comentando tamén, a parte esta de exposición, de falar, todo isto eu levo fatal. Sempre o acarrei a que é algo da miña personalidade, que seguro que ten moitísimo que ver. Pero bueno, igual tamén hai algo que é transversal a todo o que estamos falando, non? E a como estamos configuradas, pero bueno sobre o síndrome da impostora, en concreto, pois, de todo o que estamos falando, eu creo, non sei, eu non podo falar por todas as mulleres, igual que Lidia non pode falar por todas as mulleres guionistas, nin ninguén, nin nada así. Pero eu no meu caso sí que o vexo claramente, teño ese síndrome completamente desenvolvido e pasan os anos e a situación non mellora, quero dicir, gañas experiencia, sigues traballando, ves que as cousas as fixeches ben, ás veces obviamente te equivocas mil veces, pero sigues tendo esa sensación de que estás enganando a alguén, que che están dando os cartos para facer esto e que a vas liar. Quero decir, eu non sei se a vos os sigue pasando despois de moitos anos, eu non teño 20 anos de experiencia, teño 13, pero isto é un tema que para min é clave. E eu creo que os homes en xeral, haberá casos que sí, pero hai outros que tiran moitísimo máis para adiante. Con moitísimas menos, ao mellor con menos horas de traballo enriba dese proxecto, en fin, sin ter todo moitísimo tan calculado, medido e demais, eu creo que en xeral tira moitísimo máis para adiante, cousa que envexo moitísimo, a verdad, porque é duro tamén estar sempre nesa especie de turbulencia mental. Totalmente. Sí. Eu creo que a nós nos sobra síndrome de impostora e a eles lles falta pudor en general. Hubo unha enquisa hai pouco, bueno, foi nos Estados Unidos, pero preguntaron aos homes se pensaban que serían capaces de, sen ningún tipo de coñecemento, facer aterrar un avión. E a maioría, unha maioría moi grande dixo que sí. Entón eu pensaba, joder, se esta peña pensa que poden aterrar un avión sen saber nada de aeronáutica, como non van pensar que saben de guión? Como non van pensar? Claro, e eu, o síndrome da impostora está, vamos, multiplicado por cada un dos días que levo traballando nesto. E eu ao principio dicía, jo, é porque aínda me falta moito que aprender. E entón, metínme en todos os cursos, todos os seminarios, traballei investiguei, formeime ata o final, super aí a tope. E agora decátome de que non, de que aínda que sei moito, segue todavía o síndrome da impostora e segue e o que me parece máis preocupante, aínda sigo tendo aínda a miña voz non é tida en conta, sabes? Pero sobre todo por xente que non ten coñecemento, xa digo, eu entre os que son iguais a min, entre guionistas que son compañeiros, a meirande parte do tempo síntome valorada, pero sempre hai un señor que non é guionista que considera que sabe máis que a min e por qué? Por ciencia infusa, o sea, de verdade. E é unha cousa que digo, ostras, ojalá eu tivese o 10% da confianza que ten este tío que non sabe do que está falando e que me está replicando sobre algo que no que eu estiven pensando moito tempo e formándome moito tempo. Así que sí, eu creo que as mulleres temos o síndrome de impostora, os homes tamén, tamén homes que teñen síndrome de impostor, por suposto, pero creo que no noso caso está máis acuciado, e no caso dos guionistas, que no que igual creo que no caso dos guionistas é maior porque o noso traballo pasa polas mans de todo o mundo, todo o mundo opina, todo o mundo, e moitas veces cando che, claro, é un proceso, eu ao mellor unha serie empezo a traballar 2 anos antes de que chegue o resto do equipo. Igual eu estou 2 anos dando voltas cunha historia e chegando a acordos, pegándome con señores, chegando a acordos, e ao final o guión resultante a min nin sequera me gusta. Entón, sabes, porque ao final é pois vas facendo a primeira versión que mandas é a versión que che gusta, e despois a partir de aí vas renunciando a cousas. E todo Dios opina, todo o mundo opina, e cando lles chega, que lles chega como un acordo de mínimos, cando chega o resto do equipo ese acordo de mínimos, todo o mundo di, pois vaya merda, e o guionista tamén di, pois vaya merda, moitas veces, porque estou de acordo, no? Pero de verdade, eu teño, a min, téñenme mandado cambiar guións porque, pois el otro día me encontré con fulanito por la calle y le pregunté qué pensaba, fulanito, persona random, que non é do audiovisual, e le pregunté, ou mi cuñado dice que nada, digo, joder, pois moi ben, estupendo, de verdade. Entón, No caso dos guionistas, que constantemente levamos hostias todos os días, pero hostias moi grandes, de verdade. Eu estou acostumada a que me insulten directamente. Quero dicir, faltas de respeto constantes e insultos, de verdade, de xente que non ten formación para falar. Pode ter sensibilidade, eu non digo que non, todo o mundo pode opinar, evidentemente, todo o mundo pode opinar desde, eu creo, desde o respeto, pero no caso dos proxectos no que eu estiven, hubo, por suposto, compañeiros que me respectaron e compañeiros que non respectan e que directamente van a degüollo. Ás veces, eu creo que o sector no que eu traballo, ás veces é un pouco caníbal e coas mulleres máis, precisamente porque somos menos e non temos redes de apoio entre nós. Isto da idea de que, perdón, creo, digo, sí, que unido a iso, falando de, o sea, quero dicir, xa non só como, bueno, ti como guionista ou como actriz, eu ostentando un posto de representación, sinto que ás veces se nos presupón que tes que ter un tipo de actitude moi masculina. Tes que ser, o sea, eu sou presidenta da Asociación de Actores, que é un sindicato, pois teño que ser radical, teño que ser belixerante, si non o son, es que vamos perder dereitos, imagínate, non é por ninguén que mo dixera directamente, non? Pero sí que de repente ostentar un posto de representación parece que tes que ser tes que ter unha actitude, unha enerxía Agresividade. Agresiva, masculina, non sei como dicilo. E iso eu creo que é o que fai que deixemos eses postos, non? Que digas, uf, que cansino, non... E viña tamén o que dicía antes Ana, non? A min, eu non teño problema en falar en público, eu non teño problema ir a ter unha reunión con alguén para conseguir pois unha mesa paritaria ou demais, pero sí que vexo que o ambiente nese tipo de encontros se presupón que ti tes que ser tamén así, como unha depredadora, non? Uh -huh. E algo que a min é o que me bota para atrás realmente de decir, bueno, pois que veña outro e que colla o posto, non? Por poñer un exemplo. Claro, pero ás veces esto que comentas, non, de Lidia, de que es que a ver se me sei explicar. A ver, dentro do audiovisual que non hai risco, que o comentabas antes, como que a xente non, aos produtores, tal, non queren arriscar, sempre se está a facer copiar modelos que triunfan. Entón, dentro da creatividade, cando estás nun grupo creativo, que é o teu caso, eu penso que temos que exixir, bueno, de feito, eu saín de aí porque primaba sempre máis, nos proxectos que eu estiven, primaba sempre máis a eso, facer as cosas rápida, non, estas son ideas, non, venga, hai que ir pa diante, isto hai que sacalo en 2 meses, unha serie, 2 meses, con 7 guións abertos, o sea, locura, que ao final o resultado, cando a mí pasoume, cando empezoume a darme vergoña que o meu nome estivera nos títulos de crédito, dixen, non, porque se non se mima a creatividade, porque estamos facendo arte, estamos facendo un produto, se estamos facendo ocio, vale, pero eu estou aquí para facer arte, para crear. Entón, creo que se non impoñemos eso, Lidia, dame moita lástima que isto que estás a contar, que hasta agora non has teñido, o sea, non tiveches a oportunidade de facer o guión que ti queres, eso non sei, o mellor hai que avanzar e buscar outros proxectos, non sei. Sí, eu xa digo, por buscar proxectos que non sexa, porque estou sempre dun lado para outro, pero xa digo, nalgúns proxectos sí que puide facer un pouquiño máis do que quería ou dentro das posibilidades da producción, sí que e nalgúns sitios, e eu considero, sobre todo en Galicia, que se me considera ben e os compañeiros respéctanme e eu a eles, eh. Sí que me pasou. Sobre todo cando marchei máis aló do Padornelo, como diría un compañeiro guionista meu, cando marchei fora, porque o feito de ser muller, sumábase o feito de non estar na pomada de Madrid, non? De repente, porque eu vivo en Oleiros, que para min é o máis cercano ao paraíso, e non quero renunciar a vivir en Oleiros e prefiro escribir desde aquí. E o sesgo machista tamén se une ás veces, o sesgo casi racista, non? De dicir guionista de autonómicas, home, pois, home, algo aprendería nos 400, nas máis de 400 episodios que levo escritos en autonómicas, aínda que fora de casualidade, algo aprendín, non? Entón sí que hai un pouco de digo, racismo de mirarte por enriba do ombreiro cando ves de fora de Madrid, do centro, non? E eu creo que eso que dicía Ana, eso de valorar a creatividade, ten que ser na arte, por suposto, pero tamén no entretemento, porque ao final o entretemento de masas é tamén educativo, serve tamén para transmitir mensaxes e valores, e moitas veces eso cuídase pouco, porque de verdade que é moi, non hai que desestimar a importancia que teñen, pois eso, o entretemento e o ocio, para transmitir mensaxes tanto positivos como negativos, non? Entón eu creo que, e a min eu nunca entenderei que alguén nun entorno creativo como é unha sala de guión na que sempre digo que é o máis parecido a un confesionario, porque sempre acabas contando, acabas escribindo historias sobre ti. Pois a unha amiga mía le pasó, vale, no, la amiga soy yo. Esto, claro, paréceme incrible que nun entorno creativo haxa, se estableza un réxime dictatorial, pero pasa moito, non sei por qué, eu non teño a resposta, pero sí é verdade que pasa moito. Eu creo por medo. que Eu penso que por medo, por non arriscar. Sí, eso desde logo. Xa digo, tamén porque detrás, máis alá das produtoras, hai grupos de inversión moi potentes os que lle interesa e que invirten en audiovisual como poderían invertir en facer tornillos, non? Mentres lles dea os resultados económicos que eles queren, non? Eu creo que é unha dinámica que pouco a pouco ten que cambiar e eu confío en que cambie. Eu non sei si o verei eu. Xa non sei se o verei. Bueno, tampouco son tan Sí, maior, muller. non? Pero vai moi, O verás. vai moi lento, vai moi lento, pero sí que é Bueno, pero verdade que sucede, sucede. Eu teño a impresión de que ás veces e o mellor é pola miña personalidade e non por ser muller, pero ás veces tiven que facer como o doble ou falar o doble de alto para ser escoitada. Dicíalle aos meus colegas moitas veces, eu creo que falo nunha frecuencia de sonido que non é audible para o oído masculino, porque ás veces digo cousas, non hai reacción e 10 minutos despois ocórreselle a outra, di o mesmo que acabo de dicir eu hai 10 minutos, ah, que buena idea, e dis ti, pero vamos a ver. Iso creo que nos pasou a todas nalgún momento, Lidia. Claro, que está pasando? Eu confío, de verdade, insisto, tamén fun moi afortunada, aínda que atopei a moitos xefes narcisistas, tamén atopei a moitos compañeiros moi xenerosos, vale? O que sí que me gustaría é ter escrito, espero que no futuro eso cambie, con máis mulleres. Porque a verdade é que as veces que escribín con mulleres foi unha experiencia totalmente diferente. Claro. Estamos rematando xa, pero gustaríame tratar este tema. Antes falabades de experiencia, non? Do tema da idade, cando estamos empezando, e aí tamén existe tamén un doble rasero tocante a isto, porque cando empezamos, pois cuestiónase a nosa capacidade, temos que lidiar con seguramente actitudes paternalistas, pero cando acumulamos idade, en certos sectores, como por exemplo da interpretación, comeza a invisibilizarse, ¿no? As mulleres. É curioso, é dicir, cando somos moi novas, mal, cando somos moi maiores, mal tamén, non? Non sei como vedes vos. Bueno, iso por parte da interpretación está clarísimo, non? Non, isto non casi nin volo teño que contar porque xa o sabedes, non? Desde logo desaparecen o traballo das mulleres a partir dos 40, 45 é menor, eso tamén temos datos, o sea, as mulleres, as actrices de máis de 45 anos traballan menos, case sempre desenvolvendo os mesmos roles, nai, filla, señora da casa, e aínda por riba hai bueno, hai, xa sabemos todos, mentres os compañeiros homes fan determinados papeles con 58, con 60, con 62, as mulleres que lles poñen de parella, que lles poñen de partener, sempre ten a maior parte 20 anos menos, por non dicir máis, non? De feito, temos tido casos aquí en series galegas no que dous actores, un actor e unha actriz que se levaban 2 ou 3 anos, unha era a nai do outro, non? Nunha serie moi coñecida, non? Pero incluso en todo, incluso no cinema independente que se fai en Galicia tamén está pasando, non? E pois non sei, ese sí que é unha lacra moi grande, porque, bueno, eu entendo que o cinema non todo é ficción, pero, bueno, que non ten por qué tratar concretamente da realidade, pero realmente estamos, creo que sí que debería ser parte tamén do traballo que faga o cinema, e logo tamén preguntarnos si estamos reflectindo a sociedade como é. E penso que moitas das veces non se fai. Bueno, eso difunde modelos que se perpetúan, é dicir, Claro, é que a seguinte xeración, non, os nosos fillos. Pois. Claro, e é causa efecto o feito de que cantas máis mulleres haxa neses postos de poder que deciden que historias se contan ou que contan esas historias, claro, máis mulleres, máis personaxes femininos diversos haberá. Eu non vos podo contar a cantidad de veces que cando, porque eu, aínda que non fun showrunner, si creei moitas series. No proceso de creación si estou desde o minuto showrunner en la sombra. Na sombra, claro. O sea, na creación si estou. E non vos podo dicir a cantidade de veces que creo un personaxe que é Marisa, 55 anos, a actriz que collen ten 30. E a historia foi pensada para unha actriz, para un personaxe que tiña 55, pero moitas veces, a máis heavy recentemente, era un personaxe que era o personaxe tiña 70 anos, acompañara a outro personaxe home de 70 anos e colleron unha actriz que non creo que nin que teña os 30. E eu dicía, é que é absolutamente ridícula, a súa trama non ten sentido, bueno, toda a súa viaxe dentro da historia non ten sentido, porque, primeiro, esta muller fixo un pacto co demo ou algo pa estar igual que 40 anos. Entón, chégase a ese extremo. E despois, desde logo, eu confirmo en que o audiovisual non é tan diverso como a sociedade e o mundo no que vivimos. Sempre digo, tamén escribo personaxes que ao mellor non son pois estéticamente normativos, e eso sempre se obvia, que me dicían, no, é que non hai actrices gordas, e eu dicía, joder, non hai actrices gordas porque ninguén escribe para personaxes gordos, sabes? E cando se escribe algo é como que esa é a serie da actriz gorda. Claro, efectivamente. É como, por favor, ou do actor gordo, porque aí na diversidade non afecta só ás mulleres. E unha vez máis, son prexuizos, son que non, que despois a realidade contradí eses prexuizos, porque no, que ¿quién quiere ver unha serie de unha señora de 50 años? Pois aí está Celeste, ou aí está Querer, por exemplo, por que non? E son series que teño, ou Hierro, bueno, Hierro, Candela era máis nova, pero quero dicir, non sei por qué, hai como unhas ideas fixas aí de a quen lle vai a interesar. E non sei se o falastes, pero moitas veces, porque me quedei sin internet un momento, pero moitas veces esto de, bueno, esto es una, esto es historias para mujeres, non? Ou para mujeres. Claro, e dis ti, pero que pasa, non? As mulleres son seres humanos e como historias de seres humanos, digo eu que que lle interesarán a todo o mundo, non solamente ás mulleres, pero aínda que só, ben, no caso de que só lle interesasen ás mulleres, as mulleres somos o público maioritario de cine e de televisión, claro, aínda que só sexa para nós. Claro, vale, ti pensas que é unha historia de mulleres, vale, ti tes en conta a importancia, se o que te importa son os cartos, a importancia económica que ten facer cousas para mulleres, entre comillas, e que de verdade, fagas o que fagas, levas paus por todos lados. Eu creo que a situación está cambiando, pero a un ritmo moi lento. E ademais eu teño a impresión de que tanto o audiovisual como a sociedade de repente hubo un parón. Eu tamén teño esa impresión. Claro, de repente houbo parón por saturación. Claro, xa tivestes bastantes avances, non? De repente hai como estase revertindo, está indo pa atrás. Bueno, é que creo que hai unha enquisa por aí, unha, non recordo o dato, pero unha porcentaxe moi alta de xente que pensa que xa, o sea, a frase era algo así como o feminismo excedeu xa os límites que tiña, xa han pasado. Claro. Claro. Entón eso sí que me preocupa, non? Pero porque quero que pois as xeracións que veñen detrás de min, pois teñan a oportunidade de contar as historias que queren e os espectadores e as espectadoras que veñen detrás de min pois vexan historias diversas e tamén escritas por mulleres, claro. E sendo tan importante ter referentes, cales son os vosos referentes, as vosas referentes dentro do mundo audiovisual? Eu sempre digo, bueno, sempre digo que mulleres guionistas había moi poucas cando eu empecé, se xa as hai agora, imaxinade. Entón teño referentes de fora e sempre digo señoras que ninguén coñece, porque tampouco os guionistas tampouco somos xa de por sí moi coñecidos, e digo nomes moi extraños de señoras de moito tempo. Pero decidín, cando vin a pregunta sobre os referentes, eu creo que agora estou no punto no que os meus referentes son as novas xeracións, a xente que vén por detrás e que me mola moito que as cousas que fan e a valentía coas que fan e a falta de prexuizos e co seu coño ben posto contando historias. Así que vou dicir que xente como Ángela Andrada, Irene Pin, Eire Cid, Clara Coira, Belén Puime, Sara Varela, todas esa xente, toda esa xente que me quedan moitas por dicir, que están contando historias agora enfrentándose á situación que hai, pois para min son referentes. Pois eu vou concordar un pouco con Lidia e non só pensando nos referentes de audiovisual en Galiza, non? Pensaba sobre todo pois, en todas as mulleres que están exercendo ese tipo de traballos, o sea, unha Silvia Fuentes, unha Beli, Nati Juncal, Alba, Lucía Cepán, Lucía Estévez, Jaione Camborda, Noemi Chantada, que me gusta moito o que fai, a sensibilidade que ten, non sei, penso máis un pouco máis anónimas, non para nós, pero que están aí facendo un traballo que me parece importantísimo e que son as referentes hoxe en día. Sí, bueno, dentro da mesma liña, bueno, os nomes se repiten, pero bueno, penso que, por exemplo, Jaione apostou por facer o cine que quere facer, é produtora, directora, nai de dous fillos, o sea, está aí ao cañón. Ela forma a súa produtora para poder o cine que quere, o sea, poder facer ese cine. Paréceme que ese risco é o importante, que teñamos esa capacidade de englobalo todo, o sea, se queremos facer algo e queremos que ter voz, pois arrisquemos e fagámoslo, non? O caso de Beli Martínez tamén, o sea, produtora xustamente dese cine máis pequeno, dese cine que ten cousas que contar, pois, chapó. Que máis? Bueno, Margarita Ledo, que sempre, bueno. digamos que un referente aí pa todas. Logo así, bueno, Rocío Mesa tamén, unha produtora, directora andaluza, que tamén forma a súa produtora para poder acoller eses traballos máis pequenos de ese cine, mimar o cine máis independente. E logo despois un referente como creadora, directora, unha muller de 97 anos que morreu o ano pasado, argentina, Narcisa Hirsch,. que con 90 e moitos anos seguía facendo cine. Un cine con toda a libertade, o sea, fixo o que lle deu a gana. Un cine pequeno, pero contaba a vida. Eu penso que tener ese campo de arriscar e facer o que levas dentro, ese bicho da creación, penso que temos que seguir aí. Eu aposto por eso. A miña vida sempre ha sido arriscar, arriscar e estar facendo o que realmente creo que é importante e sentirme cómoda co que fago. Penso que as mulleres estamos aí, temos máis voluntad para facer esas cousas. Non nos equivoquemos tamén, pero tenemos que facelo. E traballar ca xente nova, dar espazo á xente nova, paréceme o mellor, porque darlle voz a esta xente que está contando esta forma de ver a vida, que nos xa estamos de outro lado, digamos, vemos como máis calma, pero esta xente que vén facendo as cousas con muitísimo ímpetu, e a mí gústanos moito traballar ca xente nova, estar aí cosa que non nos pasou a nosa xeneración, porque isto é un tema que quedou aí, que non nos deu tempo, pero quería comentar. Toda a xeneración miña, que aí nos 80 que éramos rapaces, aínda moi, rapaciñas moi novas, que estamos aí entrando nos 20 anos, a xeración que tiña entonces máis, casi 30 anos é a que equiparou todo o momento. O sea, fíxose un muro para que a xente xoven que éramos naquel entonces non pudimos participar. Eu empecé a participar da creatividade con 40 anos. Aos 20 foi imposible. Aquí fíxose un muro total, e de aí esos lodos desos señoros que están arriba, que aí continúan. ¿Mm? Por qué? Porque fixeron un tapón para a toda a xente nova que estamos aí puxando. Por eso eu quero dar moito pé a xente nova a facer cousas. Bueno, claro, xa. Eu máis que referentes nesta que todos os que decides, a verdad que están nas mentes de todas, a min o que apuntara neste para dicir neste momento de referentes é que eu, bueno, pasaríavos a maioría, eu non tiña referentes femininos, quero dicir, é que nin sabía cando eu era pequena ou cando tal, bueno, sabía de Isabel Coixet, sí que tiña un par de referentes así, pero pouco máis porque non, eso, nin sabía. Entón, creo que é importante que nós sexamos referentes doutras xeracións. E isto pasa por moitísimas pequenas accións como ir dar charlas a institutos, da igual que sexamos anónimas porque, primeiro, elas, esas persoas que están aí véndote, non distinguen, home, sí, si tes unha peli de Hollywood que chegara a todas as pantallas, sí, pero se non para eles eres unha persoa que lles pode ensinar algo, que lles poda amosar un camiño que queiran tomar, e non só eso, non só na educación e demais, sino, pois eso, persoas novas que van chegando, igual que a min me axudaron persoas cando eu empecé, ser referentes para esas persoas, creo que é responsabilidade. Eu tomo como unha responsabilidade total. Mar e Silvia, queredes compartir? Sí, bueno, é un pouco na liña de Alba. Realmente é que creo que na miña xeración poucos referentes, o sea, <laughs> é dicir, non o sei, sí, tamén teño posta esperanza na, bueno, todas estas directoras novas que, bueno, me dá a impresión que non piden permiso, non? Todas estas o sea, que sí, a miña xeración acusa bastante, non? De, bueno, síndrome da impostora, o sea, de ter que levar sempre os asuntos minuciosamente estudiados, non vai a ser que digas algo <laughs> un pouco que non sexa 100% así, mentras, bueno, outra xente fala de oídas. Sí que percibo que a xente nova, digamos, que creo que trata de ocupar o seu sitio por dereito, non? Entón, realmente, é que non tive moitos referentes, non? Si, bueno, me gustaría citar ao mellor a, como productora, non sei que vos parecerá a vos, pero eu teño máis relación con productoras que quizás cas actrices e con guionistas. A Teresa Fernández Valdés, bueno, porque cadrei con ela, bueno, ao inicio da, cando tiñamos 20 anos,. E, bueno, sí me pareceu que tiña unha maneira de liderar equipos, quizáis, digamos, non sei se é correcto decir feminina, pero en todo caso non masculina. Entonces, bueno, sí, pois unha persoa da miña xeración que sí creo que de algunha maneira foi punta de lanza de outras que virán detrás. Ou eu, desculpade, que estaba silenciada porque teño fora na rúa, empezou el Festival de la Obra e entón non quería estar atormentando Noraboa. a vos e ao público co martillo picón este. Entón, bueno, para min o punto, igual pensaba que non me tiña tanto sentido traer como referentes concretas, senón para min un espazo xerador de referentes que é hoxe en día o Premio Mulleres no Foco, que organizan dende a Deputación de Pontevedra e CIMA, e leva, eu creo que sobre 4 ou 5 anos, aí ya me perdonarán as compañeras que non me acordo os anos concretos, pero e nos últimos 2 anos son xurado dese premio. E, ai, é que é un momento, é que me emociono pensando no tema, ese momento no que poñemos, ademais nestes, bueno, non vou contar como interioridades de esas deliberacións, pero quero dicir que son momentos que non é unha deliberación, digamos, ao uso, senón que nos dedicamos un tempo a repasar cada un de nós as propostas que levamos, non por sempre como representantes das nosas das asociacións das que formamos parte, non? E facemos repaso dos perfiles e poñemos en común os perfiles de cada compañeira que levamos encima da mesa. E ese espazo que se xera aí, que despois tamén se leva á gala, non? Pero nese momento me parece moi bonito porque lle dedicamos tempo a falar desas compañeiras e eu, igual hai compañeiras nas que nunca pensara ou que de repente digo, ostra, claro, pois esta persona leva facendo videoxogos ou leva na industria do videoxogo 35 años ou non sei quen, e me parece un espazo do que eu estou moi agradecida de participar nesa parte de xurado, pero tamén despois no momento da gala, donde se fai foco nas premiadas, pero tamén nas finalistas. E me parece un xerador de referentes anual, o sea, como sin parar, que é o que necesitamos, que cada vez máis que se poña o foco nas personas que, como a Margarita Ledo, que leva picando pedra 450 anos, pero tamén eso, en Lucía Estévez, que está dirixindo con 30 anos series. Entón, eu creo que eses espazos son os espazos que nos poden garantir a, bueno, garantir, digamos que nos poden dar esperanza de futuro, máis ben, esperanza de futuro verdadeiro. Entón, bueno, pois para min é ese é o referente, o xerador de referentes. Que bonito, Silvia. Eu que este ano levei o premio, un dos premios, agradezo moito. É certo, parabéns. Sí, eu quería contar xa como anécdota final. Comentaba con algúns compañeiros, no, que me dicían, claro, porque pos en redes que levaches este premio. Algún compañeiro me dicía, pero que es eso? Que premio es eso? E eu, nah, pois é un premio que organiza CIMA, que ta, ta, ah, un premio de mujeres. Sabes, como é de mujeres, Un premio. Un premio como menor, non? E de repente eu remataba, por rematar o chiste, dicía, bueno, a verdade é que é un premio moi bonito, que dan as compañeiras e tal, e ademais está galardonado con 5.000 euros. Ah, como? E de repente xa interesaba, non? Tal cual, estaba pensando, de mulleres sí, pero os billetes que? Aí está, claro, e dicía, ah, carai, de repente xa é interesante. Eu creo que resume todo esto, non? As mulleres de repente, cando hai cartos de por medio, xa lles interesa meter o fuciño, sabes? É unha cousa, un pouco o resume de toda a charla. Sí. Pois compañeiras, foi un placer enorme falar con vos, escoitarvos, aprendín moitísimo. Espero que esta charla poida inspirar a outras compañeiras, a outras compañeiras do audiovisual. Dende logo, creo que agora mesmo estou rodeada duns referentes maravillosos. Nada, pois espero que poidamos vernos máis, como dicía Lidia, facer máis este tipo de cousas. Moitas grazas, grazas a Faga tamén, por apoiar e colaborar nesta charla, grazas ás compañeiras tamén de Agás. Vémonos moi pronto. Moitísimas grazas. Gracias a todas. Chao, compañeiras. Hasta logo. Chao. Chao. Chao.